Éxitos que más suenan. Y lo mejor, te tenemos a ti. Eso é o mellor, sen dúbida, terte aí ao outro lado, non só en directo, non só a través da radio, sino tamén nas diferentes plataformas, sempre que temos visita nos nosos estudios. Abrimos esta posibilidade de ter radio a carta e aparte de unha forma visual, único medio aquí na capital galega que o realiza así e que está recibindo pois aplausos. E así vemos tamén pois a boa imaxe que luce hoxe o alcalde de Vedra, por exemplo, aparte de escoitalo. Carlos Martínez, benvido, bons días. Bons días. Bueno, estamos a venres. Isto para os alcaldes tamén é un desfogo, non só para o resto dos mortais, non? Ou non, porque os fins de semana están cheos de actividades. Tamén é verdade. Nos concellos soe haber moita actividade. A veces descansas máis o lunes que o fin de semana. Bueno, pois nada. Non hai forma de que un alcalde descanse. Bueno, benvido aquí, benvido de novo a esta casa. Como van as cousas por Vedra? Bueno, pois, como sempre, loitando, pelexando todos os días para ir resolvendo os problemillas. Primeiro os máis importantes, que son o pequeno problema do veciño, que a veces nos preocupamos das grandes cousas, pero o veciño que máis lle preocupa a veces é ese pequeno problema, de que empezan as chuvias, que hai algunha taxea atascada, que hai un bache que tapar, etcétera, non? E iso ten que ser unha das nosas prioridades. Estamos nunha terra que chove moito, pero ben é certo que cando ven a que está vindo se prevé tamén na fin de semana, hai que facer un acondicionamento especial, non? Para calquera desperfecto, vamos, non sei se estes últimos días afectou moito No, a verdade é que non nos afectou moito. As cousas temos que dicilas. Quizá veñen estas primeiras choves de temporal un pouco máis cedo que esperábamos. Aínda non é que caera moita folla, pero a veces é moi difícil facer as planificacións, porque ti ora podes desatascar unha taxea, pero a mellor dentro de 15 días está outra vez chea de follas, etc. Entón, bueno, a verdade é que non tuvemos moita incidencia. Ao final, o que eu quería incidir é que, como digo, con moito traballo, con moitas metas por diante, pero a primeira, principal, é eses pequenos problemillas da xente. Bueno, a vostede non é novato, a vostede moitas cousas xa non lle pilla de novo, con ese bagaxe que ten co bastón de mando no Concello de Vedra. Eso tamén é un plus. Bueno, sí. Adiantarse os acontecementos, vamos. Efectivamente. Adiantarse e, sobre todo, ter previsto que certas cousas poden pasar, non? Entón, moitas veces, o problema a veces non o das evitado, pero o que sí podes prever é resolvelo de unha maneira moi rápida. Entón, neso sí que estamos un pouco experimentados. Bueno, están agora mesmo, chegounos recentemente unha nota de prensa que continúa, así o falábamos noutra intervención que tivemos aquí, que moi preocupado porque a rede de abastecemento chegue a cada rincón do municipio, do concello, e así se está a facer, porque hai outra... Sí, e así se está a facer, acabamos de terminar outra ampliación, pero xa se van licitar nos próximos meses novos proxectos de ampliación do abastecemento. É algo que a veciñanza moita está preocupada, algunha non tanto. É certo que choveu o ano pasado moitos dos acuíferos, dos pozos, dos manantiais, bueno, pois están tendo agua, pero moitos tamén se acordan de fai non moitos anos, un ano que non choveu prácticamente nada, e secaron moitos deses pozos, manantiais, etcétera, e a xente dáse conta de que podemos pasar sin moitas cosas, pero sin auga non. Entón, bueno, é unha prioridade para nosa pois chegar o máis cedo posible, o máis pronto posible a todas as parroquias. Agora temos unha rede que está xa por encima dos 40 kilómetros, pero a nosa intención é que nesta legislatura pois chegue esa rede, xa non digo a todas as casas, porque é moi difícil chegar nestes 3 anos que faltan de legislatura a todas as casas, pero sí que chegue a xeral a todas as parroquias. De momento parroquias e despois... Sí, non, en moitas aldeas, claro, porque unha vez que chegue a xeral unha parroquia, logo que temos unha ausencia nunha aldea e temos que tirar 500 metros, 600 metros de tubería, pois é moito máis fácil. Claro, se temos a rede xeral a 4 kilómetros, é moito máis complicado. E a partir de aí, a demanda da veciñanza, porque é certo que hai veciñanza que non a demanda.
e outra moita que sí. Entonces tamén movémonos conforme esa demanda. É un concello eminentemente rural. Con todas as consecuencias de espallamento, de dispersión, de o que estamos a falar. Especialmente disperso. Vedra dentro do que é Galicia é deses concellos que non hai moitos, que non ten un casco urbano, que non ten un centro urbano, non ten... Eu, como sempre digo, é como se collera unha man, tirara 1.800 vivendas ao aire e foran quendo unha en un sitio diferente. É que é así. Entonces, claro. é así. Vedra realmente así. É moi bonito, pero a hora de prestar os servicios, calquer tipo de servicio, se esa abastecimento, se esa alcantariado, se esa recollida do lixo, pois é enormemente complexo. Claro, non hai núcleo urbano. Non hai núcleo urbano porque os núcleos urbanos non sei se deseñan, se xurden, se plantexan... Nós, nun momento dado, que para min era unha sorte, pois non estivemos dentro dese boom urbano que hubo en toda a comarca compostelana, e ora sí ten ese encanto de que é un lugar privilexiado para ter unha casiña e vivir realmente o que é o mundo rural, non? E a vez moi preto de Santiago. A un paso. Claro, o sea, pensar que podes vivir plenamente no mundo rural, pero tes a 15 minutos o hospital ou a 15 minutos un aeroporto internacional, pois supón que, que somos moi apetecibles para que a xente veña a vivir. Pero ese destaque de casa rural, non? Destaque de casa, sí. Bueno, hai que ter servizos, non sei a poboación, é máis embellecida que nova? Ou con isto que me está dicindo o alcalde de estar preto dun lugar próximo de traballo que pode ser como é Santiago de Compostela? Nós non nos escapamos do que é a tendencia xeral en Galicia, non? A tendencia xeral en Galicia, pero incluso nas cidades, Eu creo que nos fijamos nas cidades, a media población das cidades vai aumentando, non vai disminuindo. Portanto, se pasa nas cidades, que non vai pasar nas aldeas. Que sale outro día a noticia, non? Solo 3 concellos de Galicia tiveron máis nacementos que fallecimentos. Ames un deles, non sei se Oroso tamén e tal. E Oroso é outro concello con cifras moi pequeniñas. Co cal, e Ames, curiosamente, xa pouco a pouco acercándose a ese crecimiento cero, o sea, probablemente dentro de 3 ou 4 anos xa habrá un equilibrio. Iso que significa? Que por moito que fagas, pois nesta Galicia, nesta España, nesta Europa do primeiro mundo, si temos un problema grave que non nacen nenos. Entonces, claro, a población, ao final, vai embellecendo. Hai algún tipo de axudas en Vedra con este aspecto de poboación, non sei se premiase ou axúdase os pais ou non? Sí, vamos a ver, nós, máis que o que apostamos, e creo que é o que está apostando, e creo que é o que máis funciona, hoxe en día o que nos mandan as familias é favorecer a conciliación. Favorecer a conciliación... Fundamental. Sí. Aí a Xunta xa co tema da gratuidade de 0 a 3 anos, pero nós apostando polos servicios de madrugadores, apostando polo servicio de ludoteca, apostando polo servicio de apoio a todo o movimento asociativo, que ao final o que fai unha gran labor de actividade deportiva, cultural, social, musical, parroquial, etcétera, que o que fan é que danlle oportunidades ás familias a poder conciliar a vida laboral e a vida familiar. Por exemplo, un tema moi importante para as familias, nós temos prácticamente extendido creo que no 98% do territorio a fibra óptica. O sea, algo que curiosamente... No 98%, o sea, prácticamente ahora estamos falando de operacións quirúrxicas, de 2 casas ali, unha casa lá, tal. Casos concretos. Casos moi concretos, porque hai moitas familias que o seu traballo, xa non son os rapaces que estudian, sino polo teletraballo, etcétera, pois preferían antes que ter fibra na casa que ao mellor o alcantarillado, non? E logo algo que si tamén temos que resolver nesta legislatura, non? Que tamén, porque a veces pensaba na conciliación nos rapaces novos, pero tamén fai falta conciliación na xente maior, que a veces hai xente maior con máis problemas, temos moi bo servicio de servicio de domicilio, temos acordos con entidades como a Gadea ou Habilitas para atender a xente enferma de Alzheimer, de outras enfermedades que lle dá un respiro ás familias, a xente que vive nas mesmas casas, pero estamos detectando, e así nos fixeron saber as familias, que precisamente para conciliar o traballo necesitamos poñer en marcha xa urgentemente un centro de día. Entón estamos tamén traballando a ver se nestes 3 anos, pois a través da rehabilitación dun edificio,
pois poñemos en marcha un centro de día porque Obxectivo prioritario, un deles precisamente nesa labor de conciliación da vida familiar e da vida laboral, non? Porque estamos pensando nos rapaces que moitas veces conciliación e os rapaces, cole e outras moitas. Pero tamén é esa persona que ten unha persona enferma de Alzheimer na casa, que ten que ir a traballar, e ahora mismo o servicio que de atención que prestamos é solo 3 ou 4 horas cando necesitan de 6, 7 e 8 horas. Entonces, así é como podemos favorecer que as familias fixen a población aí. Habería un lugar xa, falta colaboración interadministrativa, sí, ¿no? Sí, no, xa estamos con... Onde sería ese centro de día? Eso sería na parroquia de San Fins. En San Fins, sí. A idea é rehabilitar un espacio que é a Casa das Artes, que é un sitio, pois probablemente podemos recolocar o que é as actividades que se están facendo ali en outros espacios públicos do Concello, e é un espacio pensando na maximización dos recursos, non? O sea, que saca un edificio que o que se trata de adaptalo e rehabilitalo, probablemente sea moito máis fácil conseguir os fondos da Xunta de Galicia para poñelo en marcha, non? Entonces, e ese sí que é un objetivo que non prioritario. comezar de novo, efectivamente, non? Xa pola burocracia, efectivamente. Sí. Por certo, tamén falou coa Xunta, a outra vez que veu, tamén falaba do centro de saúde, desa colaboración e demais. Sí. Como está ese punto? Ben, tuvemos unha xuntanza, isto saben da legislatura pasada, con novo cambio de conselleiro, tuvemos xuntanza no mes de xullo co conselleiro, confirmou efectivamente todo o que se había falado, e estamos pendentes nas próximas semanas de firmar o convenio, e en principio son unhas obras que no ano 2025 executaránse. O sea, xa de forma inminente. Sí, de forma inminente. Non podrán empezar este ano, pero en principio xa nos orzamentos da Xunta e nos orzamentos do Concello estarán previstas para o ano que ven, e aí, porque é certo que facer obras nun centro de saúde non é doado, porque hai que compaxinar o que é a atención sanitaria que as obras, eso leva un protocolo especial. É remodelación e ampliación en algún sentido? No, a ampliación queda para un momento posterior porque temos que modificar o pesón para que se poida ampliar. Pero sí que é unha importante remodelación. Estamos falando de, a mellor, unha remodelación que vai entre os 500 e 600.000 euros. Tanto estamos falando de... Unha importante remodelación, pero que era absolutamente necesaria. Entendo que acaba de comezar o curso, actuacións tamén sempre se fai, non sei se Vedra está exento de algunha remodelación, algún colexio de máis... Bueno, os colexios é algo eterno, sempre hai necesidades. ¿No? É certo que aquí, tamén lle tengo que agradecer a Xunta, que sempre que fomos... A Xunta e os directores dos colexios sempre fomos apalabrando, negociando as distintas reformas, desde reformas pequenas a reformas moito máis grandes, todas van saindo adiante, e van a empezar de forma inminente tamén nun dos nosos colexios, no Ceo Ortigueira, pois unhas importantes obras, en torno aos 400.000 euros tamén, bueno, porque é un colexio que non tiña un patio exterior cubeto, entonces faise non é un patio exterior, sino unha remodelación, amplíase o que é o comedor, amplíase unha terraza externa, con esa terraza externa xenérase un espacio cuberto abaixo, mellorase o gimnasio, en decir, unha importante obra nun colexio que é o Ceo Ortigueira. Bueno, chegamos, nos na radio, un montón de xente que nos estará escoitando e vendo moitas veces o Concello de Vedra, porque é un sitio moi fructífero de festas, de celebracións e demais. Non sei se estivo o tanto do que ocorreu en Santiago de Compostela, que unha comisión de festas dimitiu, aquí a de Conxo, pola burocracia, porque son isto, como se trata o tema das comisións e o Concello? Tamén, esa burocracia tamén chega ao rural? Sí, chega ao rural. A ver, eu aquí teño unha alma dividida. Eu unha persona que veño do mundo asociativo desde os 18 anos. E eu entendo que hai que mellorar cousas no mundo asociativo que non se facían ben, pero eu tamén entendo que ahora mesmo, sobre todo para certas actividades, para certas cuestións, para certas axudas, é excesiva a burocracia que lle estamos exigindo ás asociacións. Eu sempre poño o mesmo exemplo. Non podemos pedir o mesmo a unha asociación que lle damos 1.000 euros de axuda a unha asociación que lle damos 30.000 euros de axuda. Non pode ser o mesmo. A lei, nese aspecto, non fai distincións. Eu creo que os responsables políticos temos que mellorar neste aspecto. Nós non podemos meternos no que fan outras administracións, o Estado, a Xunta, a Diputación, etc., pero no Concello, que podemos facer nós? Pois intentar facilitar o traballo. Pois, desde Vedra, moitas veces botamos unha man
por exemplo, que fan falta os permisos de corte de vías. Bueno, pues, se non saben facer, pues, axudámoslle nós a facer desde o Concello como hai que facer, veñen hasta ali, asesorámolos, botamos, como digo, unha man, e intentamos facilitar as cosas. E dentro do mesmo Concello, exactamente igual. Intentamos facilitar todo o posible. Ahora, entendo perfectamente o que pode pasar a esa, como un temor comisión, do efecto dominó, houve un temor de que as comisións, voluntarios que rouban tempo ás súas familias, a eles mesmos, a outras paixóns ou hobbies que podan ter, que haxe un efecto dominó, que planten a modo reivindicativo e que Galicia quedes en esas festas que forman tanto da nosa idiosincrasia, sería, cuidado. Ahora mismo estáse producindo a tormenta perfecta, é bueno decir, que é, por un lado, unha crisis de voluntariado, as cousas como son, non nos engañemos. Pasa, que isto non axuda, o da burocracia non axuda. Efectivamente, por outro lado, esa excesiva esa excesiva burocracia, non? Entonces, esa é a tormenta perfecta para que moita xente, se xa estaba a punto de deixar de botar unha man, pois estamos falando das comisións de festas, pero podemos falar das asociacións de veciños, de entidades deportivas. Sí. Claro, e ahora demandante por medio de nada, de repente teño que ir a declarar a un xuicio, teño que facer isto, que eu vivo tranquilamente na miña casa, e mellor teño encima unha demanda de non sei cantos miles de euros, e a xente di, o que é? Non, eu que veña outro o faga. Entón, acabase descargando todo nas administracións, é imposible, a administración non se pode facer cargo de todo. Entón, eu creo que temos que buscar entre todas as partes facilitar a toda esta xente que realmente ten que destina o seu tempo, os seus recursos, tempo da súa familia, tempo do seu do seu benestar a traballar polos demais, temos que darlle facilidades e non poñerlle obstáculos. Toqueilla fibra, Toqueilla fibra con eso, porque ven de moi noviño metido neste tipo de asociacionismo. Bueno, polo menos intentar revertir, axudar e mudar o que está ocurrindo, que sería lamentable que as comisións de festas plantasen. Vedra e paisaxe, Vedra e viño, tamén, entre outras moitas cousas, e parece ser que estades metidos nun proxecto a nivel internacional onde estes dous factores están moi presentes, non? Sí, nós somos amigos de participar en proxectos europeos, moitas veces como socios e outras veces liderando nos proxectos, e este é un que se chama Win e Rur, que se está rematando ahora, rematarase despois de 2 anos na semana que ven, donde xente de Portugal, Bulgaria, Croacia, Eslovenia, Italia e España, que somos nós, bueno, pois traballamos e debatimos nos distintos territorios sobre o paisaxismo rural, a gobernanza participativa nese paisaxismo rural e, sobre todo, en zonas vitivinícolas, non? E, como digo, na semana que ven, pois teremos unhas 20 e tantas personas destos países, pois tamén vendo as experiencias de aquí e facendo un pouco... Virán aquí, virán aquí, vale. virán a Vedra. E aparte, será un momento de concluir eses traballos que durante estes 2 anos que son moi interesantes, porque non hai como viaxar, coñecer o que fan noutros lugares de Europa para protexer o noso paisaxe tradicional rural en zonas vitivinícolas como é a nosa. Que interesante este proxecto. Cando é? Cando veñen? Ahora lunes, martes e miércoles están por aquí. Sí. Bueno, pois estaremos pendentes tamén de que poda xurdir aí. Bueno, alcalde, supoño que mirando de cara ao Nadal e demais, con celebracións míticas, clásicas, que eso sí que non muda moito, non? A celebración do Nadal, que parece ser que queda un mundo, pero está aí ás portas. Bueno, leía, hai xente que se adianta moito, hai xente que eu xa vin árbores, en algún lugar, en fin. No, estaba lendo outro día que en Venezuela xa declararon a Navidad xa desde xa, eso, superar a Abel Caballero é complicado. Eso tamén é verdad. Bueno, pois efectivamente, o Nadal, como todos os concellos, pois nós ali tamén temos unha programación de Nadal, que neste caso, nós que temos un gran movimento asociativo, nós o que facemos é respetar toda esa programación que fai o movimento asociativo, e despois nós complementalo en aqueles días ou aquelas cuestións que eles a mellor non organicen. Pero eu creo que é fundamental nós, como administración, axudar, non liderar, non sei se me explico, o sea, que sean asociacións que lideren o que se quere facer e nós a partir de aí botarlle unha man, colaborar, axudar e, efectivamente, se algo temos que complementemos. Aproveito en todo caso que antes do Nadal
ahora en outubro Hai en Vedra. primicia. Hai actividade aquí. Hai unha actividade potente Sí. que é organizada ali pola Asociación Cultural San Campio, Sí. ali en San Miguel de Sarandón, que é o famoso pasabodegas. Vale. Ese pasabodegas. É agora, en outubro? Agora, Vale. no último fin de semana de outubro. Vale. Que non o vivirá, por favor, invito Mira, a que veña verdad. a Radio Líder, a que veña e participe, porque lle vai a sorprender. Vale, pois estaremos atentos. E xa de radeira, alcalde, que si humanización no Milladoiro, un concello limítrofe, que si fusión de concello, todo isto que moitas veces os medios sacamos, bueno, o proxecto de humanización do Milladoiro que non tería por que afectar a Vedra, non? No, a munición de Milladoiro, Non salvo ten polas nada. nosas amistades, que Pero cando sí. vayamos a velos ali, pois, en vez de tardar 10 minutos, estaremos 20, pero non. Bueno, unha realidade e demais. E depois, isto da fusión de concellos, que moitas veces se está plantexando, que aquí co alcalde de Oroso, que dixo que bueno, non fusionarse con Santiago, pero sí entre a mancomunidade de Ordes sí que se podría falar, pero Vedra está ben como está. Sí, home, sí. A ver, eu creo E que... xa falamos outro día. Sí, sí, sí. Eu creo que a veces... A mí non me parece mal que se fagan estes debates, é importante, non poños encima da mesa, porque sí é certo que vamos a unha realidade cada vez máis complexa na hora de prestación dos servicios. Pero, a ver, antes de fusións hai moitas outras cousas que se poden experimentar e se poden traballar. De feito, se están traballando. Por exemplo, Vedra Boqueixón, a xente a mellor non sabe, pero estamos compartindo un montón de actividades. O sea, moita da actividade de xuventude e cultura xa se fai de maneira consulta. Temos proxectos conxuntos. Ora en deportes, as escolas deportivas de fútbol que eran de Vedra, ora son de Vedra Boqueixón, xa son dos dous concellos. Os rapaces que están na nosa escola de música, a mitad deles son de Boqueixón. Que dir, hai moitas cuestións, nós compramos ya agua a Boqueixón. Vedra Boqueixón, mantendo a súa identidade, colaboramos en todo o que podemos, porque é bo para a nosa veciñanza. Xa está, é ben explicado. Unha fusión, pero distinta, de colaboración entre concellos. Alcalde, algo máis que decirlle aos ointes de Vedra? Bueno, dimos un repaso a algúns das actuacións que se están traballando, tamén obxectivos a longo prazo, incluso de legislatura, como pode ser ese centro de día, que penso que é fundamental, sobre todo, pois, vendo a radiografía de poboación que ten o concello. Pasabodegas, estaremos na última fin de semana de outubro por ali. Seguro que ali vos veremos e nada, moitas gracias a Radio Líder por esta oportunidade. Ata a próxima, alcalde. Ata a próxima. Graciñas.